Segunda edición de Viños a Piñón no Real Club Náutico de Sanxenxo. Representa bastante o que queremos e o que somos, non? Sanxenxo é un lugar idílico onde a xente ven a disfrutar, a compartir, a vivir. A nós, precisamente iso é o que queremos. Porque esa é a esencia deste evento, unha xornada dedicada ao descubrimento, á conversa e a gozar alrededor dos viños. Nós somos xente que nos gusta o viño, pero que realmente nos gusta é compartilo, non? Entendemos que o viño non é só unha botella, é unha forma de facer, de entender lugares, de coñecer a persoas e de facer negocio. Precisamente esta xornada ia dirixida tanto a produtores como a amantes do viño. Produtores, profesionais e amantes do viño se acerquen, se coñezan, compartan e generen cousas xuntos. Ao final, a idea de isto que pretendemos que non sea un evento solo, que sea un punto de encontro. Viños a Piñón busca ademais marcar a diferenza sendo escaparate de adegas e marcas menos coñecidas, así como de viños singulares. Queremos evidentemente diferenciar, digamos, os viños industriais dos viños agrícolas. O sea, que veñen dun territorio e dunha persoa, bueno, con sensibilidade e con respeto. Es una cosa muy buena porque claro, la gente cuando quiere hacer números quiere vender Bimbo, no quiere vender el pan del vecino que hace 4 rebanadas, ¿no? Y esta gente, pues bueno, pues ha apostado un poquito por este cliente, que necesitas muchos clientes con bajo consumo para hacer rentabilidad. Entonces, para nosotros es un lujo tener a alguien que se preocupe por estas cosas. Raúl Pérez foi o protagonista dunha das 3 catas que se organizaron no marco desta iniciativa. O seu relatorio artellouse alrededor do territorio, a intuición e a busca da perfección. Lo más importante es esa parcela que tu padre y tu abuelo te dijo, esta es la del vino de la casa, esa es la buena. Porque antes bebíamos intuitivamente, bebíamos lo que nos gustaba y sabíamos lo que nos gustaba. Hoy la enología ha aplastado un poco la realidad de los vinos, ¿no? No evento, os viños de Galicia tiveron unha presenza destacada xunto con producións de outros territorios como viños de outros puntos de España e mesmo de Francia, Portugal ou Italia.